Traballadores de Alcoa asistiron ao pleno da Deputación de Lugo deste martes, onde se aprobou unha declaración institucional en apoio á continuidade da factoría da Mariña. É derivado da importancia que ten, non solamente desde o punto de vista económico, tamén persoal e de implicación en canto aos postos de traballo nesta provincia. E que esta empresa representa o 37% do Produto Interior Bruto da provincia e xera 2.000 postos de traballo. Pero é importante que saia de aquí ao respaldo de toda a provincia, que o verán materializado nesa declaración institucional que os tres grupos firman e, por tanto, confirman e defenden. Na declaración afírmase que este é un asunto de máxima importancia ao que se lle debe dar resposta de xeito inmediato, polo que se acordou instar ao Goberno do Estado a presentar antes do 5 de outubro unha solución ao problema da tarifa eléctrica de Alcoa co fin de garantir a continuidade da factoría na comarca da Mariña e todos os postos de traballo. Aplausos dos traballadores en agradecemento ao apoio recibido non só pola totalidade da corporación, senón de toda a provincia. Todos los apoyos los recibimos con agradecimiento. La ciudadanía en la Mariña está respondiendo bien. Os traballadores, co respaldo da sociedade, seguirán movilizándose na procura desta solución.